Pois aquí está o noso pai, o noso patriarca, o noso maestro. El empezou alá polo 36 aproximadamente, no 39 fixo a primeira gaita con moitas dificultades e logo pois fomos vindo nós e fómonos arrimando e el foinos inculcando isto e a nós tamén nos gustou. Pois aquí temos unha gaita despezada, unha gaita de buxo, neste caso é, pois, unha tonalidade en si bemol. Pois aquí o fol, pois, cas buxas, denominamos buxas, son as partes que van atadas ao fol. Aquí temos o ronco, que normalmente vai en tres pezas, co seu pallón. Este é un pallón de fabricación nosa, denominado seipal, aunque o pallón tradicional de toda a vida pois é este, un pallón de cana. O ronco está composto por tres pezas, bueno, contando o pallón serían catro. A primeira prima, a segunda primia, perdón, a segunda prima e a copa. Pois aquí pegamos un salto á cuarta xeración, pasando pola terceira. Esta é unha gaita que fixemos exclusivamente para el. É a primeira gaita que fixemos en sol, sol agudo, ou sea que é a gaita máis pequena xamais construída aquí. Igual co ronco, pois temos a ronqueta, esta é construída de dúas pezas, tamén co seu pallón, e a parte pois máis importante, bueno, importantes son todas porque isto ten que facer un todo cando está na gaita, pois sería o punteiro, o soprete, funda ou xustillo, co seu fleque, e aquí está o xogo de fleques que adornarán despois os bordós. Temos moita responsabilidade de facer unha cousa que é tan importante, porque estamos facendo un instrumento que para nós é o instrumento símbolo de Galicia, non? A alma de Galicia musicalmente falando, non? Ben falado. Os fillos das vaquiñas chámanse Cuchos. Se estamos asustados é que nos puxeron Medo. Medo. Ves como sabes? Na páxina que ten na internet o Obradoiro Seivane poden ver vostedes refráns e cantigas populares da gaita e do gaiteiro. Se observamos a gaita comprendemos como nacen refráns que teñen a gaita como referente. Como tal, eu que non sei, collo unha gaita e póñome a soplar, e non saco máis que chíos insoportables. De aí nace o refrán, a gaita é pro gaiteiro e o tamboril pro tamborileiro. Quere dicir que todo na vida quere estudo e especialización. Outra observación é que a gaita é un instrumento de alegría, por iso cando sucede algo triste e xa irremediable, exclamamos: agora campás por gaitas e cregos por danzantes. A terceira observación, o son da gaita é penetrante e escóitase moi lonxe, por iso se di: o demo para as facer, cobre cunha manta e para as descubrir, toca unha gaita. Así que temos que ter cuidado e non facer nada mal, porque todo se acaba sabendo. Abur.